Que é o que facemos para facer unha regueifa? Pois basicamente temos que empezar por comprender que o que se fai é un diálogo entre dúas persoas, entre dous regueifeiros. Aquí nos chamamos ou nos chaman así regueifeiros, en outras zonas lle chaman repentistas, porque a copla surde de repente. En América Latina, por exemplo, lle chaman payadores, improvisadores tamén. En Portugal chamanlle a desgarrada. En fin, en cada sitio ten unha forma determinada de chamarse. Básicamente, a regueifa consta de tres elementos fundamentales, que son, por un lado, a rima. É necesario que haya dúas palabras que rimen. Ahora vamos a explicar cales son esas dúas palabras que teñen que rimar. Ten que haber tamén un ritmo, ten que haber pois unha serie rítmica que se repita sistemáticamente, e ten que haber tamén unha unidade de comunicación. É dicir, temos que conseguir na copla galega, na regueifa galega, temos que conseguir que en unha estrofa de 4 versos pois consigamos decir algo. É importante que non solamente sexa a rima, sino que ademais hai algo que se chama o ritmo, e deso sí que entendemos, porque é o que nos vai a dar o equilibrio na estrofa. Entonces, para facer eso, vamos a propoñervos este esquema rítmico sobre unha canción que, como se me vai a oír, se me acordo un minuto como era... Lailo, la, lilo, li, lailo. Lailo, la, lilo, li, lailo. Lailo, lo, lailo, la, lilo, lalo, lilo, lalo, lailo. Por facelo máis sencillo con lailo, lailo, quizás sea máis sencillo con un esquema máis simple. Tiro, riro, riro, riro. Tiro, riro, riro, raro. Tiro, riro, riro, riro. Tiro, riro, riro, raro. ¿Os sona? ¿Sois capaces de cantar esto? A ver como andamos de oído. Vamos a facerlo cada vez máis. Tiro, os que se atrevan poden empezar, xa que se atrevan, vale? Tiro, riro, riro, riro. Tiro, riro, riro, raro. Tiro, riro, riro, riro. Tiro, riro, riro, raro.